Bueno, pois despois destas magníficas intervencións imos abrir un turno de palabra, de coloquio e establecer un pequeno debate aquí. Antes de comenzar a tomar palabras, comentarvos que desde a organización nos comentan que a xente que non se anotara para visitar o Pazo de Meirás, unha vez remate esta xornada, subiremos ao Pazo de Meirás, creo que Lito vai nos facer unha visita guiada, por lo que me chivaron por aí. Bueno, se alguén quere visitalo e non se anotou aínda, ao rematar, aí fora pode anotarse e subir despois a Meirás. Ben, pois imos abrir ese turno de palabra, se vos parece a xente que quera intervir para plantexar cuestións que consideredes. Facemos un turno pechado, se vos parece. Teño a Manolo Monge, por aquí Xosé Sebane. Alguén máis? Ben, Manolo, por favor. Que hai monumentos ou lugares da memoria que están sinalizados pero dun xeito absolutamente vergoñante, non? Moitísimos. Incluso por gobernos de esquerda, non? O sea, non se pon datos mínimos para que a xente pode entender de que vai a cosa, non? Na Coruña, goberno socialista, fan ali unha cousa ali, lembrando a Ramón Maseda, que morreu polas súas ideas. Punto. Claro. O sea, non se atreveron ni a decir que era o presidente da agrupación socialista coruñesa, digo, o mínimo, non? E que foi fusilado. Entón, claro, non son elementos educativos, non sirven para nada. Unha persoa que pase por ali non se entera nada. En Ares, tamén, digo, por poñer algúns exemplos, non? Pois hai unha cosa aí, lembrando a xente de Mannhausen, non? Polos nazis, lembrando aos nosos veciños de Mannhausen. Moi ben, pero quen eran estos veciños? Que facían ali, non? Nada, ningún tipo de dato, non? Entón, eu penso que hai un traballo aí, respetando a singularidade de cada monumento, a mellor é interesante de que por parte das institucións, nomeadamente aquí na nosa Galicia, o tema das diputacións que se pode esperar algo delas, o caso de Pontevedra, de Lugo e de A Coruña, facer unha campaña de sinalización con unhas placas que leven todas unha cosa en común, que se poña lugar da memoria. Eu teño visto por aí, en algúns sitios, en Cataluña, en algúns sitios, donde aparece unha placa que se diga así, lugar da memoria, que todo o mundo identifica, e por unha explicación. En este convento hubo un campo de presos, tal, e un convento, e a xente ten unha placa explicativa. Entón, penso que é un traballo interesantísimo que está pendente de facer respetando as características de cada monumento e cada un por unha descripción distinta, pero sí unha explicación de que vai a cosa, non? E que teña esa referencia. Lugares da memoria. E despois, a mellor interesante de cara a sinalizar e que a xente tome conciencia, a mellor no seu día é organizar unha caravana da memoria. Digo eu, que estemos aí durante varios meses lembrando unha caravana a todos os sitios e explicando nos lugares da memoria de que vai, con unha exposición, etc. En fin. Se queredes intervir, sodes libres. Sí, en resposta ao comentario de Manolo, que me parece moi atinado, non? Porque, efectivamente, ao final, moitas veces dedicamos unha rúa ao alcalde republicano non sei onde, e a rúa se chama Rúa Juan López Rodríguez, e quen foi Juan López Rodríguez, non? Antes comentaba o caso de Antonio Fernández Pita, alcalde de Sada asasinado, que aí está a súa casa, non? Antonio Fernández Pita ten unha rúa en Sada. No momento en que se lle puxo o nome á rúa, nun acto, naquel momento, tremendamente valente por parte do goberno que gobernaba en Sada, porque, inda que en cuestión de anos parece recente, estamos falando do ano 2003, que é casi a prehistoria en materia de memoria, de resignificación de espazos, non?
que se lle puxera ese nome, que houbera unha polémica, que houbera presenza na prensa, deu lugar a que moita xente de Sada soubera quen era Fernández Pita. O problema é cando despois pasan os anos e simplemente é un nome nunha rúa. E eu chego ás aulas do Instituto de Sada e ninguén sabe quen é Antonio Fernández Pita. Pero indo a un caso moito máis extremo, o Instituto de Sada chamase Isaac Díaz Pardo, que é un personaxe bastante máis coñecido que Antonio Fernández Pita. E ademais estamos falando dun personaxe tremendamente recente. Un instituto que se chama Isaac Díaz Pardo, que se sais do instituto e avanzas 10 metros cara á esquerda, entras na avenida Isaac Díaz Pardo. E se sigues 1 kilómetro, chegas a Cerámicas do Castro. E se sais do instituto e miras cara a dereita, hai un mural enorme coa cara de Isaac Díaz Pardo. Bueno, pois podo decir que o 90% do meu alumnado non sabía quen era Isaac Díaz Pardo. Pero nin idea, nin a máis remota idea de quen era Isaac Díaz Pardo. É dicir que, efectivamente, non se trata só de sinalizar, senón tamén de facer unha praxe didáctica en torno a todo isto. Creo que aí sí que a escola ten un papel importante, o campo do ensino, pero tamén as institucións e a sociedade no seu conxunto, pero creo que o papel do ensino é determinante porque pode xogar un papel transversal despois no resto da sociedade. Pero quería sinalar simplemente estes dous exemplos para afondar un pouco no que comentabas. Xosé, Xoane? Sí. Eu quería precisamente incidir neste aspecto que estaba comentando Lito, por propio interese profesional, aínda que eu hai xa un pouco máis dun ano que me xubilei como profesor. Pero fun profesor precisamente no Instituto Isaac Díaz Pardo os últimos 10 anos de profesión. Teño que dicir, vamos a ver, ata que Lito chegou este ano, os profesores de Historia nunca comentaron absolutamente nada da historia local de Sada nin de todo isto. E algúns profesores máis ou menos concienciados tiñamos que suplir certas eivas. Pois, por exemplo, con roteiro na Coruña visitando o cemiterio de San Amaro. Por certo, ese monumento aos 8 falecidos da folga do 1901, sí, está nun curruncho do cemiterio, pero a carón da tumba de Pondal, por exemplo. O cemiterio civil, non sei exactamente as guías que fai o Concello do cemiterio de San Amaro, pero non sei se lle prestará toda a atención que merece o cemiterio civil, non? Que, por certo, a lápida de Arturo Casares Quiroga está no cemiterio civil. E, contestando un pouco, non se esquecerá a xente de que a actual rúa Cidade de Lugo era Arturo Casares Quiroga si realmente no ensino se din esas cousas. E ese é un gravísimo problema. Xa non é cuestión de metodoloxía, é cuestión de formación do profesorado, é cuestión de que a meirande parte do profesorado está moi preocupado de dar uns contidos que pouco se corresponden, ou mellor, coa realidade que estamos a vivir, porque supoño que terá bastante máis trascendencia ter referencias locais que doutros lugares. Primeiro habería que partir do propio para despois chegar ao outro. E a respecto das intervencións da mañá, eu recordaría Monse Fajardo, que dicía que o desleixo das institucións e que de alguna maneira estaban pervertendo os obxectivos cos que se creou a Illa da Memoria. máis que desleixo e intencionadamente, non?
Por outra banda, a intervención de Carlos, que me pareceu acertadísima, en canto a que hai que lembrarse e moito de todo o proceso de recuperación do Pazo, que é un proceso que non está rematado, e moito cuidado, porque xa sabemos o que pasa aquí. En canto a ese proceso, porque eu creo que é tan importante ese proceso como todo o demais, porque el dicía, oye, que precisamente as persoas que investigamos, incluso falábase de Manuel Monge, que hai uns anos que estaba ali, e dicía, eu pensaba, claro, os tolos eses que estaban ali, non? E os que estiveron loitando, foron os que forzaron, de alguna maneira, que a administración, as institucións, fixeran o que tiñan que facer xa de por sí. Se non fora por eles, eles non farían nada. Entón, esa é unha aprendizaxe que debemos facer tamén nos centros de ensino. Coño, no instituto hai que fomentar espírito crítico e dicir, oye, cidadanía significa que ti tes que reivindicar os teus dereitos e facer que as institucións actúen como deben actuar. Se non fora por eses tolos, o Pazo de Meirás seguiría sendo do que é, e cuidado. Entón, reivindicación precisamente do papel que ten que xogar o ensino e a nivel didáctico, que debe ser o Pazo de Meirás? Un lugar de memoria histórica, lonxe do folclorismo, un centro de estudos sobre a memoria histórica, pero, ollo, hai que partir das súas orixes e de todo o proceso que se levou para restituílo ao patrimonio público. E pareceume entender, e eu son desa opinión, obviamente, e a máis por unha intervención que se fixo tamén, non sei quen exactamente, que falaba de que o consenso era unha falacia e tal, pero bueno, eu digo, Emilia Pardo Bazán. Emilia Pardo Bazán, inevitablemente, non sei se por lograr consenso ou por se lograr contento de partes implicadas, ten que estar presente aí. Pero, ollo, unha presenza que sexa crítica razonablemente, porque, bueno, e aí creo que xa houve aí certas manifestacións, non? De dicir, bueno, sí, pero, non? E nada máis. Hai na nosa profesión unha porcentaxe bastante significativa de profesores que están ao día, que se preocupan, que fuxen da rutina, pero eu 38 anos de servizo, di outro que sabe máis o demo por vello que por demo. E eu desconfío moito de que este tipo de experiencias e de que os dous profesionais que estades aí sexades a maioría dos centros, o que hai nos centros. Oxalá me equivoque. Bueno, moitas grazas polas túas reflexións. Vamos a ver, hai posibilidades e problemas. Un problema que se está xubilando ti que tens 60, 61, claro, estás nos xubilando unha xeración magnífica por traxectoria persoal, por compromiso social e político aos 60 anos. Estades vos indo e os que vimos detrás, eu creo que en xeral, como conxunto, non vos chegamos a suela aos zapatos. En orgullo da profesión, en compromiso sociopolítico, en non decir, porque ahora é que decimos que sí a todo. Eu alucino. Vou é que teño referentes de xente que eran veteranos cando eu empecé, na final dos anos 90, pero é que ahora decímoslle que sí a todo o que nos diga o xefe de equipo de turno que o puxeron a dedo porque o chamou inspectora. E iso a xente que vos estades xubilando decíades que non, e fundamentábadelo, argumentábadelo, e os claustros tiñan poder. Entón, nese sentido, non imos a mellor, ao meu entender. Logo,
A ver, que é o que vexo eu na Facultade de Ciencias da Educación, onde formamos a mestres de infantil, primaria, etc. Se en algo lle insistimos, dende a área de didáctica das ciencias sociais, é que as ciencias sociais ensínanse dende a contorna, dende o espacio social e xeográfico. Saen mestres novos. Miñas fillas formáronse en Portosín, unha escola cun profesorado estupendo á beira do mar, que a queren sacar de ali para ampliar a praia e xa veredes como alguén pega un pelotazo. Claro, problema, as miñas fillas non as sacan da escola para ensinarlles cuestións básicas de xeografía, que só teñen que ir á praia e mirar os cantís, as borrascas que entran, etc. Entre o que nós tratamos de ensinarlles, eu farto-me dicirlle ao alumnado, e poñolleme serio neso, de mirade, decreto de bilingüismo na man, que ninguén me acuse de rojo separatista. As materias da área de ciencias sociais impártense en galego, co decreto na man, e, bueno, logo pode haber acordos nos centros e tal. Tendes que ter un manexo do galego, un manexo serio, riguroso. E logo hacen lo que de la da gana, de verdade. Entón, aí, claro, ahora, discurso contrario, o que che diría Ramón López Facal. Mira, o profesorado innovador, este señor que teño aquí ao lado meu, é o 10%. E entre o profesorado innovador, os que, bueno, non queremos caer nas rutinas, porque son moi aburridas, ti sabe lo mellor que eu, pois hai eso, xente que para non confundir a experiencia coa rutina, procuras ir facendo cousas novas, achegar o coñecemento novo á aula, facer roteiros, saídas didácticas, e chegache a xente nova cando ven o alumnado de máster aos institutos. É unha maravilla o ben que funcionamos. Ata damos a imaxen de equipo, de verdade, é unha pasada. TFMs. Que TFMs están traballos de fin de máster que se están producindo no noso máster? Home, ao mellor un 30% son vinculados con estes temas, e moitos deles feitos por mulleres. Claro, que acontece aí? Que entre o profesorado do máster temos profesores certamente atractivos. Claro, tiñamos a un Antonio Míguez, e Antonio Míguez, pois claro, os traballos, sabedes, o do xenocidio, o que, bueno, Antonio Míguez é a persoa que trae acá o concepto de xenocidio e que trata de argumentar, bueno, que argumenta que máis que tácticas de represión, eso formou parte dun plan xenocida. Claro, Alba Díaz Geada, pois tamén, cando estuvo con nós, Lisandro acaba de dirixir, por eso vos poño aquí isto, e acabo, Lisandro, do Grupo Istagra, acaba de dirixir un TFM moi bonito, onde compara todas estas políticas de memoria da Argentina co que se fixo en España. Claro, lendo aprendín moito. Por exemplo, esta teoría dos dous demos, de claro, os milicos argentinos tuveron que actuar porque había todo un movimento obreiro casi revolucionario, o mesmo discurso do 36. Claro, todo eso podemos levar á aula. Podemos facelo, claro, o que non estou seguro é de que teñamos o mellor escenario para facelo que cando eu estaba no instituto. Porque daquela os meus profesores tiñan o monopolio de como guiar o meu coñecemento. Agora non, Agora as redes sociais e todo o que queirades, iso cambiou sustancialmente. Os teus alumnos, cando empezaches, eras a fonte de coñecemento. E nos últimos anos, oye, para iso está Google. Nada máis. Luis Vara. Sí. Ben, en primeiro lugar, darvos os parabéns polas intervencións. En segundo lugar, escoitei un discurso que falaba de que temos aquí unha dereita moderada, civilizada, non sei se decir tamén guai, bueno, porque ao mellor comparámonos con outros e parecenos que é así, non? Pero a min este discurso pareceme perigoso, porque claro, pode levar a branquear o que fai nas súas políticas de antimemoria, de aniquilación de proxectos, de programacións, de uso e abuso e maltrato de espazos, de simboloxías, non? E de memorias, de incumprimentos da lei, en fin, do que queiramos, non? Ou, por exemplo, decir públicamente, claramente, que houve un debate no Parlamento sobre unha lei de memoria histórica
e o Partido Popular nin siquiera permitiu o debate, é dicir, abrir, tramitar a lei, que podría despois sair como fose, non? Pero, é dicir, será unha dereita guai que se viste de lagarterana, pero na realidade das políticas da memoria é igual ou peor que calquera outra, porque aquí ao lado temos Castela e León que ten un decreto de memoria histórica, algo ten, e aquí non temos nada. Pero sí que é capaz de camuflarse, de disfrazarse, non? De parecer outra cousa distinta da que é. Eu creo que o caso de Meirás é un exemplo claro de como o Partido Popular, habilmente, porque esas cousas sabeas facer e ten o seu aparato de propaganda, se apropiou dunha loita, non? O presidente da Xunta chegou a decir no Parlamento que ninguén fixera nada serio ata que eles se puxeron ao mando, que é un insulto, non ao traballo de tantísima xente, pero iso queda aí, non? E claro, o que fixeron aí foi unha especie de operación de legitimación, de expiación de todas as súas responsabilidades e pasar polo que non son, porque non son. En fin, e despois, claro, iso leva a outra maniobra absolutamente perversa que é a operación do faro de igualdade, non? Que é tremendo, non? O que significa iso, o intento de aniquilar o uso de Meirás, é dicir, facer un segundo San Simón coa illa da memoria convertida en illa de pensamento, que ao final é un sarao, como explicou moi ben Monse, non? De todo menos memoria. Entón, eu creo que isto lévanos a unha cuestión que eu creo que intentei tamén defender pola mañá, que ao final estamos nunha especie de campo de batalla, non? Ideolóxica e de disputa dos espazos e tamén do calendario, da simboloxía, en definitiva, non? E nós temos que defender as nosas ideas, as nosas propostas e ser belixerantes nisto, non? Desde todos os ámbitos. Eu creo que non se pode calar ante o que está pasando, o que está facendo o Partido Popular na Xunta. Non? Finalmente, sí que coincido moito na necesidade, que creo que foi unha das cuestións así centrais da intervención de Aldara, de ter unha xerarquía, non? Na simboloxía e nos lugares da memoria. É dicir, que hai lugares da memoria que teñen significado sentido no ámbito local, no microespazo, non? Ou comarcal, e hai lugares e símbolos que son de carácter nacional e temos que ter claro. Por iso, eu creo que non podemos abandonar a batalla de San Simón como illa da memoria ou de outros espazos. Algúns xa están máis consolidados, como dixo o tema da Galiza Mártir, pero igual que con Meirás, a bandeira de San Simón ten que ser de novo erguida e non podemos aceptar o que está pasando ali e hai que de novo xuntar forzas para dar esa batalla con todos os medios e poñer en evidencia o que está pasando ali, o que está facendo a Xunta, que non se pode consentir. Bueno, sí, eu estou completamente de acordo co que dixiste, sobre todo coa última parte, porque en efecto fixeches un bo sumario, non? do que pretendo transmitir eu, pero simplemente quería facer unha puntualización que incluso con algo tan establecido e tan aceptado pola sociedade, non? Como é o Día de Galiza Mártir, en realidade non é oficial pola Xunta, que é o que se le intentando conseguir dende hai tempo, entre outras moitas cousas, nada máis. Dionisio, por favor. Bueno, hola. Isto non vai dirixido á mesa, sino en xeral, non? Más que nada, unhas reflexións que, bueno, a ver se me explico. En primeiro lugar, quixera un pouco deixar un poquinho claro o meu escepticismo ao que pode ser unha resignificación digamos, de elementos de maneira individual. É dicir, se non damos un discurso mínimamente coherente e colectivo, dificilmente a xente entenderá prácticamente nada. Eso que implica? Bueno, pois directamente, a sociedade autoorganizada é capaz de facer eso? En fin, quixera eu, xa quixera que eso fora así. Entón, o único que nos leva a isto é, de alguma maneira, a que sen ter un control do poder público, ou se se quere, ter un goberno amigo, por decirlo de unha maneira clara, e isto tamén se pode aplicar a nivel local, obviamente, é difícil dar un discurso coherente. Entón,
temos referentes. Por a mañán, creo que foi Grandío, cando dixo de que hai exemplos por aí adiante, pero pouco coordinados. E é certo, o Memorial Democrático de Cataluña, ainda que tampouco hai que idealizar, pois é un exemplo que podemos aprender. Por exemplo, o Memorial Democrático dá unha visión global e despois a nivel comarcal e fai roteiros coherentes, onde un pode visitar dende un local dunha cooperativa ata a tumba de un dos alicerces desa cooperativa, ata algún tipo de elemento que dá un discurso no que podemos inserir a todas as persoas que loitaron e que sufriron e que resistiron. Primeira cuestión. Bueno, eso enlaza, de alguma maneira, co discurso que está dicindo Luís. Sen poder político, sexa a nivel da nosa nación, sexa a nivel local, pois avanzaremos, pero a trancas e barrancas. Outra cuestión que antes comentei a Núñez Seixas, é máis que nada unha preocupación. O sea, primeiro, teño que deixar ben claro a miña admiración e o meu apoio a todas as persoas que están a loitar, loitaron e loitarán porque Meirás, digamos, uso público, Casa Corride, etcétera, etcétera, etcétera. Pero, un pouco me fago a pregunta, despois de tanto traballo, despois de ser claramente visualizado pola sociedade galega, non podemos decir que isto non coñece todo Dios, a mellor non saben se isto foi por aquí, pero, bueno, que hai a reivindicación de Meirás é unha cousa bastante extendida. Bien. Eso, sin embargo, para a miña sorpresa, incluso por o meu desagrado, non puxo en relevo, ou puxo en riba da mesa, unha das asignaturas para mí pendentes sobre o estudo da represión, que non é outra que a represión económica. Meirás é expolio, pero un expolio máis, como ben dixestes. Un expolio máis. Entón, o estudo do expolio, do saqueo, inicialmente elaboraba e posteriormente normativo, é das, por decirlo así, partes da represión que menos traballado está. E na Galiza, agás os traballos obvios de Xulio Prada, pois temos pouco sobre isto. Temos moito a nivel local, pero sin darlle unha sistematización. Ben, entón, me pregunto hasta que punto pode haber, cuidado, non digo que sexa, pero pode haber unha certa tendencia ás veces a un certo fetichismo. É dicir, que o monumento non nos deixa ver todo a potencialidade que realmente ten que significar. Por decirlo claramente, tras a loita de Meirás non saiu beneficiado un maior conciencia do terrible saqueo que se levou a cabo aquí e no resto do Estado español, obviamente, e que é unha cosa non somente non o pouco estudada, sino sobre todo que non tivo ningún tipo de xustiza transicional. Na nova lei de memoria nin está, nin se lle agarda. Queredes comentar unha cuestión? Bueno, eu, pola parte que me toca respecto de Meirás, que é o que máis coñezo, estou completamente de acordo contigo. É dicir, se hai algo, eu creo que algún comentario hubo ao respecto pola mañán, é dicir, se algo tamén visualizou todo o que ten que ver ca recuperación da memoria do expolio de Meirás está o expolio económico, o expolio e a represión económica, fundamentalmente ligada a ese expolio económico, e tamén a visión dun réximen que funciona na medida que é corrupto. É dicir, se o franquismo non fose corrupto, cando está transmitindo a propaganda franquista, incluso está transmitindo dunha maneira moi potente, justamente o contrario, que é un réxime austero, que é un réxime que xestiona moi ben os recursos, cando realmente o que hai detrás de todas é unha pirámide de corrupción. É dicir, na medida que ese réxime funciona esa pirámide perfectamente e ese tráfico de favores,
bueno, ese réxime funciona, non? E Meirás o representa, creo que de unha maneira palpable. É dicir, si eu creo que hubiera que poñer un exemplo de como funciona o réxime franquista e como funciona a represión económica ligada aos espolios do franquismo, Meirás é digamos, un exemplo magnífico para poder explicar o funcionamento do réxime. Non sei se queredes comentar alguna cuestión máis. Vamos a ver. Bueno, conseguín o obxectivo que pretendía mañá lanzándovos aí eso a ti e máis a Núñez, entón, pois, bueno, tratábase diso, non? Agora, bromas á parte. Eu considero que debemos aproveitar para abrir e incluir en todo este movimento memorialista, en todos os ámbitos, todas aquelas iniciativas, boas vontades, manifestacións, etc., que haxa, de persoas que teñan certa relevancia política, neste caso, no Partido Popular de Galicia, buscar compañeros de viaxe. Ao mellor son un iluso, ni siquiera optimista. Pero, claro, casos como de Teresa Villaverde. Casos, pois, como deste Miguel Lorenzo Torres, creo que sigue sendo senador do PP, non? Esta manifestación, porque, claro, o que Luís Bará poida contar, ou o que poida contar eu, a boa parte da sociedade ou do meu alumnado, claro, eu falo en galego. E, home, polo que lles conto e tal, quedalles claro que soy bastante rojo. Entón, hai un sector do alumnado, hai un sector da ciudadanía que podemos lle contar o que sea que non van facer nin puñetero caso. Pero, ollo, se un señor, senador do PP, di o que di este home, que a dereita non debería ter nada que ver co franquismo, que hai que buscar esa matriz democrática que mañá nos explicaba Núñez Seixas, isto é outra cousa. Ou se este señor, Manuel Doval, diputado do PP en Ourense, lle encarga a Baltar defender que o 17 de agosto sexa o día da Galicia mártir, claro, isto hai un sector da poboación que, claro, eu entendo perfectamente que a xente que levades toda a vida loitando por isto, que son moitos anos, que ao mellor até vos repugne o que che estou dicindo, non, de compañeros de viaxe. Pero, claro, en termos operativos, ao mellor é útil. Claro, e aí volvemos ao lío este dos consensos, o que a mañá decía Núñez Seixas, non, de un bo acordo no que todos estamos descontentos. Para min é fácil dicilo. Claro, para a xente que levades moito tempo con todo isto, entendo que vos repugne. Gracias pola túa intervención. Vamos pechar, vamos moi mal de tempo. Vamos pechar xa, digo porque es que hai máis palabras pedidas. Se vos parece, damos a palabra a Núñez Seixas, que ten pedido, e facemos un mini turno despois, de acordo? Quen quere? Manolo, Emilio. Alguén máis? Sí, non, moi brevemente, realmente a pregunta xa case se respondeu soa e que me xurdiu un pouco ao escoitar a intervención de Seoane. E que con voluntarismo, con iniciativas ailladas, sexa de concellos, de profesores e profesoras de ensino medio ou primario, incluso universitario, obviamente non se pode chegar moi lonxe. É dicir, o ideal sería que, por exemplo, a visita a Meirás estivese integrada no currículo da materia de Historia de España, fose de ESO, de bacharelato, dos dous, en algún momento en que houvese visitas regulares, algo que no plan de uso imos propoñer. En parte, dicir, para que ese lugar estea vivo, ten que facer parte do currículo educativo, en parte ou en boa medida, porque así se poden explicar de maneira moito máis gráfica, moito máis efectiva, moitas das cuestións teóricas que se explican ao alumnado na aula. Pero, claro, isto teria que estar diseñado dende arriba, integrado nos programas, e, de alguna maneira, tamén fomentado entre o profesorado. Non digo mediante ordes estritas, senón mediante algún outro tipo de incentivos. E poño nisto un exemplo moi claro, é dicir, a miña experiencia de ter dúas fillas escolarizadas no sistema público alemán, en Múnich. Cando cumprían 16 anos, explicábaselles o que era o nacionalsocialismo na clase, é dicir, a etapa de educación obrigatoria non podía acabar sen tocar o nacionalsocialismo e a historia recente no currículo educativo, e aquí podes acabar a eso e non escoitar nunca falar da guerra civil, nin do franquismo, e tiñan visita obrigatoria a Dachau, o campo de concentración.
onde non tiñan un campo de concentración perto, escollían outros lugares que fosen emblemáticos. Fosen antigos campos de prisioneiros soviéticos, campos de traballo forzado, etc. Sempre na xeografía alemana se pode buscar algún exemplo. Moitas veces para os rapaces iso supuña unha certa impresión. Supuña ás veces, non vou dicir un trauma, pero tamén por iso se agardaba que tivese 16 anos. Pero sempre lembro, preguntei a miña filla maior, despois que veu do campo, con certa impresión, dices, bueno, que me contas? E digo, mira, aí, na miña clase, había 2, 3, 4 descerebrados que dicían que eran de Alianza Alternativa por Alemania, que eso do nazismo, que Hitler non era tan malo, todas estas chorradas que se din cando se un chorras, non? En cando se adolescente. Iso, despois da visita, todo iso desaparecerá. Así de simple. Con isto non quere dicir se converteron en votantes dos verdes, non? Pero entenderon que había determinados temas cos cales non se podía facer brincadeira. Ainda que só sexa para iso, se os lugares de memoria conseguen iso, penso eu que xa é bastante, xa é un bo punto de partida. Sí. Penso que estamos asistindo a un branquete das ideas e tamén das persoas, non? É facilísimo meter aí a unha persoa que di que de dereitas e democrático e tal, e a mellor queda así. Pero claro, hai persoas que xa temos certa idade, certa información, claro. Entón, claro, ás veces, en ese debate de ideas, pois é fundamental informar, simplemente informar, cada un que saque as conclusións. Entón, 3 meses antes das primeiras eleccións democráticas, que foron o 15 de xuño do 77, celebran un congreso de Constitución impulsado polos 7 magníficos, 7 significados franquistas. E os medios de comunicación explican como foi ese congreso e como acaba. Non falaban ali de democracia, que estaba 3 meses despois das eleccións. O titular de Diario 16, o teño recollido en alguna publicación que teño feito, o titular de Diario 16 decía 3.000 fervorosos, entusiasmados congresistas acaban en pé o Congreso gritando Franco, Franco, Franco. Pois hai que informar tamén desto, porque se non a xente despístase e pensa que as cousas que están pasando agora, pero que cousas din estes do Partido Popular? Mire usted, es que no 77 no Congreso de Constitución decían esto. Miguel Lorenzo, que saliu aí o que decía, que respeto eso tal, pero bueno, por favor, foi concelleiro na Coruña. Na Coruña, sabedes que hubo unha comisión de expertos na que participé, que retiramos 52 símbolos franquistas. Estaba ali na corporación, en contra absolutamente de retirar símbolos franquistas. Pero de que estamos a falar aquí? Pasa claro, como non se explique estas cousas e informe, pois pode aparecer unha persoa dicindo que é demócrata, de dereitas e católico, non sei que, pero que é antifranquista. E pode despistar a alguén. Emilio, sí. Bueno, se me escoita, sí. Bueno, antes de nada, felicitarvos a todos de unha maneira moi rápida. Creo que a mesa foi moi productiva, moi suxerente, sen dúbida. Quero comentar, poderíamos comentar todas as cousas, pero o tempo é chegado, non? Solo 2 cuestións a tenor do que comentou Dionisio que creo que son moi suxerentes. Unha delas, a mí me parece moi interesante que na mesa se plantesen cuestións ata certo punto con enfoques distintos. Xa non estamos plantexando lugares de memoria, senón que estamos plantexando incluso lugares de non memoria. É dicir, votamos en falta lugares que recorden iso. Cal é o problema? É que todos sabemos. A virtude é que votamos de menos as ausencias. Eso é un elemento, creo que, comeza a ser distintivo respecto ao que pasaba fai 10 anos. Votamos de menos unha certa calidade democrática de respecto ás bases do sistema, de convivencia. Non creo que é esa a cuestión. Non é aquí faleceu non sei quen, aquí... Non. É que agora votamos de menos iso. Eso me parece moi interesante. Cal é o problema? Poderíamos afondar máis na cuestión de Meirás, pero, por exemplo, o Pazo de Meirás, se non houbera toda esta movilización, se non existíramos ningún de nós, se non estivermos aquí, podería ser perfectamente, os que o vimos ao principio, sabemos como estaba, podía ser perfectamente un lugar de non memoria. Podían ser unhas ruínas perfectamente.
Quero decir que bueno, isto é un fío de navalla, non? O Pazo de Meirás é moi grande, ten unha grande trascendencia, por suposto. Aquí é fora, quizáis máis fora que aquí, incluso, vos podería decir. Pero, ben, cal é o problema? É que estamos presentando ruínas. O que dixo Lito ahora mesmo, non? É dicir, o que estamos presentando son ruínas, directamente. E isto é un problema porque non só presentamos ruínas físicas, de inmobles, sino que presentamos ruínas tamén de memoria, porque non hai testemunhas. Porque temos que ter cuidado porque podemos estar presentando un universo mítico xerado en torno a poucas certezas, máis alá das causas e pouco máis. E aí entro no terreno que comentaba Dionisio do fetichismo. Cuidado, o digo con pura autocrítica, non critico para nada o que se está a facer, senón todo o contrario, para tentar vixiar que isto non se produza. E para entender que isto é absolutamente necesario, cada vez máis. Estamos construindo terreos con poucas certezas, que daquela o tiñamos fai 20 anos, fai 15, pero cada vez temos menos. Temos ruínas e non temos testemunhas nin directas nin de fillos. O sea, cuidado con esta cuestión. E xa para rematar, a outra reflexión de Dionisio. Claro que é o poder político, pero discrepo na cuestión do goberno amigo. O goberno amigo pode durar 4 anos. Isto é moito máis fondo, e todos o sabemos. Isto necesita políticas públicas aceptadas, como comentaba Núñez, ou outro tipo de políticas, non necesariamente copiadas da alemana, pero sí que teñan un pacto de Estado respecto da garantía democrática, en torno ao pasado. E isto pode cimentarse en torno a cuestións didácticas, en torno a cuestións de outro índole, etcétera, etcétera. Pero cuidado, porque nos estamos achegando a un terreo no que xa é casi absolutamente necesario, porque se perde todo. Ben, pois imos rematar xa esta mesa de debate. Eu creo que foi moi interesante a intervención dos tres ponentes e, por suposto, as aportacións que se foron introducindo no conxunto de debate. Se me permitides, para rematar, eu quedome con unha frase, non sei se textual, pero sí a idea que transmitía Raúl antes na súa intervención, de petarnos ca memoria, non? Ir aos espazos e petarnos, non? Darnos de fociños ca memoria. Eu creo que iso é moi importante. É moi importante porque realmente resume moi ben, eu creo que boa parte do debate de hoxe, non? É dicir, ocupar espazos públicos coa memoria democrática resignificada, explicando esos espazos, bueno, é fundamental a hora de normalizar unha sociedade democrática. E, ademais, é algo, vedes que cando facemos ben, o sea, cando nos petamos de fuciños con esos espazos están ben resignificados, vedes que, por a parte da extrema dereita, hai unha reacción terrorífica ante eso, non? É dicir, porque, efectivamente, estamos ocupando un espazo que estaba na impunidade, que estaba nun espazo anómalo desde o punto de vista democrático, estámoslo normalizando desde un punto de vista democrático. E por eso hai tanta reacción a ese resignificado das cousas. Eu creo que ese é o reto tamén que temos en Meirás. Eu creo que o temos falado xente que está nesa comisión en unha que outra ocasión, ese é o gran reto que hai en Meirás, porque en Meirás tamén hai que resignificar e hai que ganar ese espazo desde o punto de vista democrático e sabemos das reaccións que imos atopar no camiño para poderlo resignificar. E eu quedaríame con esa reflexión, pareceme moi interesante. Nada máis, bueno, moitas grazas pola vosa atención. Dou a palabra agora a Núñez Seixas, porque toca o punto de rematar con as conclusións, non sin antes lembrarvos, bueno, o que vos comentaba antes de que haberá, unha vez remate isto, unha visita ao Pazo de Meirás, aquelas persoas que non se anotaran e estén interesadas o fan a usario. Bueno, sinceramente, sinceramente, no nome do Consello de Cultura Galega, agradecer máis unha vez ao Concello de Sada, a Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo, a todos os relatores e relatoras e a todos os asistentes, a todos e todas as asistentes que estivesen aquí, que contribuísen con as súas achegas ao debate. Penso que todos aprendemos moito, temos moito material de reflexión. Quizás a mellor conclusión que se pode ter dunhas xornadas é que seguiremos pensando sobre iso. Moitas grazas a todas e a todos.